Prepárase Isabel Pantoja agora mesmo no escenario. Antes temos que saber o resultado e temos chamada telefónica, así que atendémola primeiro, vale? Enrique, perdón. Vamos coa chamada telefónica. Hola, boas noites. Hola. Hola, amiga. Hola, Galloso, é a segunda vez que falo contigo. Oiga, non me diga. Sí, que unha vez mandaste unha tarta. Manteño unha tarta eu. Sí. Ai, un biscoito. Un biscoito que... Ui, daquela cando traballábamos na radio un día que facía un biscoito. Sí. Bueno, pois alégrame moito. Gustou o biscoito, non? Ai, sí. Era lástima que non me mandaras outro. Bueno, señor, non se preocupe. Con las feiras que son do dulce. Tranquila que lle quedo co teléfono. Xa lle quedo co teléfono e lle fago un biscoito novo, non se preocupe. Bueno, mira. Dígame, como se chama? Carmen. De onde chama? De Coruña. Moi ben, adiante, que nos quere contar? Bueno, que sendo eu nena, pasou un caso en Ortigueira, non? A ver. Que era onde estaba eu vivindo daquela cando nena. Sí. Resulta que morreu o director da banda de música, deu un infarto nas piezas da misa e morreu. Ajá. Enterrárono. Xa. Pero entonces, cando iban a pagarlle aos músicos, non tiñan o diñeiro. Sí. Levaron o morto no bolsillo. Entendo. O director se a cobrara, metera o peto, enterraron e foi cos cartos. E foi cos cartos. Como se solucionou o conto? Bueno, que foron no desenterrar. Desenterrar. E desenterraron, pero a cousa ben que o home estaba todo arañado e dado volta, o sea que o enterraron vivo. Vaya, bueno, non sei, casi quedábamos con anécdota dos cartos. Entonces despois, ali, todos os que morrían, tiñanos a veces hasta 72 horas, os que morrían de repente. Tiñanos hasta 72 horas porque tiñan medo a enterrar outro vivo. Eso sí que ese era un pasamento longo, como explicaba o profesor Mandianes antes, eso sí que era un pasamento. Non vai a ser que me... Bueno, pois Carmen, non? Sí. Da Coruña, moitísimas grazas por chamar. Bueno, non te olvides de mandarme o biscoito. Amigo, pensei que xa se esquecera, Vaya ser que me vaya para outro mundo co biscoito no cadaleito e teñan que... Non, mira, por culpa do biscoito non te vas a ir. Que non me desenterren, quere decir, vale. Non te vas a ir. Bueno, moi amable, Carmen, moi simpática, Ok. Grazas por chamar. Mira, que moitas veces chamo polo bichito ese e non... Bueno. Ese no, pero non... Xa sabe vostede que é unha lotería e hai que seguir insistindo, de acordo? Non me podo comunicar nunca, chico. Bueno, pois insista, que esta noite non que sabe, hai que chamar por un número determinado, que xa no, diremos despois. Conozco todos os números. Moi ben, Carmen, pois aí me gusta, pois chame logo, de acordo? Adiós. Moi amable, Carmen da Coruña. Bueno, antes de que Isabel Pantoja cante, que está todo preparado, Enrique Penabaz, por favor, se es tan amable, imos cos resultados do baile. Ben, imos falar da primeira parella, que eran as Pedras do Muiño de Ponteareas, Samuel e Cristina, aos cales pois se notou un pouquiño pois o seu debut, estaban nerviosos, moi tensos sobre todo, e iso, claro, no baile tamén se reflexa, sobre todo na postura. Cristina, relájate, cuida ben esa postura de hombros e de cadeira. E Samuel incluso, pois tamén, que creo que houve momentos que se olvidaba da compañeira. Cristina miraba para él, pero él estaba moi centrado. Creo que cando se relaje un pelín, pois poden, eso é fácil de solucionar. O que si tens que ter cuidado é co tempo, regulalo ben, porque aí houve un momentiño que a muñeira que vos quedasteis sin, un poquinho, como que dice, sin baile. Ánimo. Forte aplauso para os Pedras do Muiño de Ponteareas. Imos coa valoración de Teis. Xoldras de Teis, ben, xa a semana pasada vimos a Javi e a Sabela, que teñen unha parella que teñen boa técnica, hoxe seguiron na mesma liña, aínda que na actuación de hoxe fixeron unha escolma de puntos, parecenos que bastante sinxela para o que les poden facer, sobre todo os da muiñeira. Sabela, seguimos apreciando esa postura de mans que debe seguir traballando, xa dixemos a semana pasada, pero non queremos pasar a ocasión de insistirlle que hai que seguir traballando esa postura. Moi ben, Enrique, imos agora con o agarrado antes de pasar a puntuación e ver a táboa. Bueno, para o agarrado creo que temos unha receita para as dúas parellas, que hai que comer unhas castañas e beber un pouquiño antes, seguro que salía un pouquiño mellor do que fixeron aquí. Pois aí de louza... Hai que seguir practicando e comendo castañas, claro. Teñen moi boas esta noite de louza. E eu teño que mandar un saúdo para os louzariños. Moi ben. Un grupo de gaiteiros que estivo no lugar, de gaiteiros a mestres maiores, que son dali de Louzara. Un saúdo para os louzariños que sempre nos están a ver. Estupendo, para eles o saúdo e a ver agora a clasificación, bueno, antes a puntuación, claro está.
Ben, creo que xa din bastantes pistas para dicir que nos parece que para a semana que ven podemos volver a contar coas pedras do Muiño e coas xóldras. Hai un empate. Hai empate. A primeira semana Que volven ben. de novo. Así poden corregir esas cousitas. Imos logo, mira, iso que aprendan as leccións dos mestres, claro está. Táboa clasificatoria. Antes de ver a Isabel Pantoja, Imos e alá. algo máis. Con 5 puntos temos os Maragatos de Candeán, tamén con 5 puntos Reboldeiros da Coruña, 2 puntos Soldras de Teis e 1 punto Pedras do Muiño de Pontareas. Estupendamente, señoras e señores, esta noite temos un programa de moito lume. Temos Magosto que están preparando nosos amigos. Temos un... xa están por